Quero empezar por o artigo 50 da Constitución Española, que di: os poderes públicos garantizarán mediante pensións adecuadas e periódicamente actualizadas a suficiencia económica aos cidadáns durante a terceira edad. Así mesmo, e con independencia das obrigas familiares, promoverán seu benestar mediante un sistema de servicios sociais que atenderán os seus problemas específicos de saúde, vivenda, cultura e ocio. E se este artigo 50 da Constitución Española o ponemos en relación co 149, que é o que fala das competencias, que poderes públicos son os competentes para garantizar as pensións? O Estado. Entón, as pensións non as garantizan os cotizantes, nin as garantiza o salario diferido que ti estás cada mes aportando. As pensións as garantiza o Estado. Entonces non dice que as garantice a Seguridade Social, nin as garantice o Concello, nin as autonomías. É o Estado quen garantiza as pensións. Primeiro asunto. O falar das pensións, pois, as pensións non é nada distinto dos recortes en educación ou dos recortes en sanidad. Non é nada distinto. É un problema de distribución, é un problema de que o capital acude presto alá onde hai negocio. E, desde logo, nas pensións é onde hai máis negocio que en ningún sitio. Por lo tanto, os que están traballando, e sobre todo a mocedade, ten que convencerse de que o día de mañán as pensións van a ser de miseria para ir aforrando dentro do que poidan en plans en fondos de pensións, en plans privados. E aí está o negocio, e esa é a estrategia. O problema das pensións non é un problema de cotizantes. E o problema das pensións, como da sanidade, como de todo, é un problema de reparto da riqueza. É un problema de PIB e de como se reparte. De esa riqueza que hai, como se reparte. E o reparto, para o reparto da riqueza, hai tres instrumentos fundamentales. Un é o traballo, outro son os impostos e outro é a seguridade social. Entón, teñen que meterlle man a todo eso para... Son elementos confiscatorios a prol do capital. Desde os últimos 30 anos veñen cambiando as relacións de poder a prol do capital. A renta sempre era máis alta, a renta do traballo, que do capital. Xa levamos anos que non, que a renta do capital é máis alta que do traballo. E sigue aumentando a desigualdad. E é un problema de distribución de riqueza. Son elementos confiscatorios do capital que acude ali a donde pode quitar e onde, ademais, con todos estes aparatos de propaganda que decía Berto, con todo este bombardeo, pois desmobilizando. E tamén hai que decir, e vamos a ir vendo, como os sindicatos españóis, fundamentalmente Comisións e UGT, axudaron tamén nesa estrategia. Cal é a estrategia do capital con respecto a este tema? Bueno, pois houve catro grandes reformas laborais para meterlle man no peto aos traballadores, para baixar os salarios e empeorar as condicións de vida. No ano 84 é a primeira e dase, en fin, espero que poida explicar isto ben, porque é sin presa, pero sin pausa, e ademais un camiño moi claro de avance para o capital. A primeira, no 1984, é a flexibilidade na entrada ao traballo. Entón, algúns vos acordaredes, outros non, pero daquel contrato de fomento de emprego que se renovaba cada 6 meses hasta 3 anos, e era un contrato sin causa. A partir de aí, xa se instaura a mentalidade e a cultura na patronal da temporalidade. E seguimos así. Hasta ese momento non había esa cultura, nin esos contratos tiñan que ter causa. A partir de aí, aquelo foi, bueno, pois no 84, no 85, houve unha reforma da Seguridade Social, que agora nos parece lonxana e ao mellor non importante, pero bueno, daquela, para o cálculo da base reguladora se collían os 2 últimos anos. E para ter dereito a... E entón, dos 2 últimos anos se pasa a 8, xa se colle máis para atrás. E para ter dereito a unha pensión, tiñas que ter 10 anos cotizados, xa se pasa a 15. En 1994 ven unha reforma laboral e a reforma laboral se centra na flexibilidade no traballo,
ahora que xa conseguiran a flexibilidade na entrada, ahora cando estás dentro, máis flexibilidade. A lei se retira en 11 aspectos, se derrogan as ordenanzas laborais e, por exemplo, se non se negocia, pues desaparece o plus de nocturnidade, antigüedade e moitas outras cousas. Flexibilidade no centro de traballo, flexibilidade no traballo, flexibilidade nas condicións de traballo, empeoramento das condicións de traballo, recortes aí. Inmediatamente despois se reúne o Pacto de Toledo e o Pacto de Toledo establece outros criterios. Os los podo explicar. O artigo 86, antes do Pacto de Toledo, establecía como fonte de recursos da Seguridade Social as achegas progresivas do Estado que se consignarán nos orzamentos xerais e as que se precisa acordar por exigencias da coxuntura. Despois estaban como fontes de ingresos as cotizacións sociais, as sancións, patrimonio e outros, pero a fonte principal as achegas do Estado. Isto hasta a lei de 1997. O Pacto de Toledo cambia ese criterio. Despois, cando se firma a reforma dese ano, que foi en 1997, pero agora explico en que consistía, aí xa desaparece a responsabilidade do Estado. E o artigo 86 xa non fala así. Dice, as prestacións contributivas financiaránse basicamente coas cotizacións sociais. O sea, xa cambiou o conto. Xa non é... Isto, entonces, que te están dicindo? Que as pensións contributivas se financiarán coas cotizacións, o sea, cos cotizantes que haxa no sistema da Seguridade Social. Xa desaparece o Estado. Que reforma foi esa? Pois foi, efectivamente, despois do Pacto de Toledo. O Pacto de Toledo foi aplaudido por Comisión e UGT e en octubre de 1996 se chega a un pacto que despois dá lugar a esta lei do 97. Que pacto foi? Bueno, pois xa se aumentaron de 8 a 15 anos para o cálculo da base reguladora, o sea, xa tiraron para atrás hasta os 15 anos. Con 15 anos que se ten dereito a cobrar unha pensión, se cobraba o 60% da base reguladora, se pasou a cobrar o 50%. E se alteraron os porcentaxes en función dos anos cotizados, baixándolle a pensión a todos aqueles que tiñan cotizados menos de 25 anos. Os que tiñan máis de 25 anos, non, por esa vía. Por esa vía non, pola outra, ou ampliar os anos, o período para o cálculo da pensión, sí, pero por esa vía non. Perxudicando, como veremos sempre, en maior medida as mulleres que tiñan unhas carreiras de cotización máis cortas. Imaginaros ahora mismo, o 49% das pensións están por debaixo do umbral da pobreza, que son 667,76 euros, o 49%. Pero dese 49%, os homes son o 22% e as mulleres o 68%. Todo ten unha, e todo ven de algún sitio. Reforma laboral do 2010. Salí, o sea, entrada no 84, flexibilidade no traballo no 94 e no 2010, flexibilidade na saída. Flexibilidade na saída. O sea, facilidades para o despido, cambio do despedimento obxectivo e abaratamento do despido. Facilidades e abaratamento do despedimento. Eso foi na reforma do 2010. Inmediatamente, no 2011, reforma da Seguridade Social. Está, vos acordades todos, porque fai, e ademais foi moi escandalosa, porque se aumentan o período xa para da base reguladora, se collen 25 anos, e se aumenta a idade de xubilación, 67. E aparte, xa non son 35 anos para cobrar o que a xente dice o 100%, que nunca é o 100%, pero bueno, xa non son 35 anos, son 37. E outras medidas máis, por exemplo, as lagoas, cando hai, por lo que sea, que periodos en que non cotizas porque non estás traballando e tal, se integraban pola base mínima. Ahora se integran polo 50% en algún caso e noutros desaparecen. Outra vez, perxudicando máis, aunque menos carreiras de cotización ou máis lagoas de cotización ten, que son as mulleres. Esta reforma tamén foi asignada, igual que anterior,
por comisión de UGT. E despois deu lugar a lei. Estaba o goberno Zapatero. No 2012 entra o Partido Popular con maioría absoluta e unha reforma laboral que xa toca todo. Toca a entrada, o do medio, a salida, todo. Precariedad, baixos salarios e demais. No 2013, reforma da Seguridade Social. O sea, é sempre a mesma estrategia. E que pasa no 2013? É o que lle chamamos a reforma silenciosa, porque non é tan escandalosa como a outra, que a outra sigue en vigor igual, pero introduce dous mecanismos que son realmente devastadores para a pensión. Un é o do 0,25%. Aí hai 13 variables que influyen, pero, bueno, todos os economistas e técnicos actuariales calculan que nunha década non se poderá subir máis do 0,25 con esta lei. O 0,25. No 2006 subiu 1,5, non? O IPC. Bueno, pois xa perdimos, canto? Un 15, non, un 20, un... Tanto non. Que non sei restar. Un 50, menos 0,25, un 25. Ou un 25. Este ano, no plan que presenta o goberno en Bruselas, calculan a inflación nun 1,8. Bueno, pois xa acordaron subir o 0,25, a ver canto vamos a perder. Ahora ir calculando así, e se o que parece claro é que hai un repunte da inflación, vamos a ver canto vamos perdendo cada ano. Eso por unha parte, pero pola outra está o que lle chaman factor de, isto é índice de revalorización, o sea, o 0,25. E agora está o factor de sostenibilidade, que entra en vigor o 1 de xeneiro do 2019. Si non cambian as cousas. E que é iso do factor de sostenibilidade? Poñen unhos nomes. Pois iso é que canto máis dura a xente, menos cobran. Eso quere decir que de... Eso quere decir... Sí, parece de broma, porque realmente parece de broma. Pero eso quere decir... Estamos falando sempre de expectativas de vida, non? Entonces, que ademais veo aumentando, incluso na época de crisis, desde o 2008, sigue aumentando. Bueno, pois esa expectativa de vida quere dicir que se ti te xubilas con 67 anos, e dices, a media de... está en 84, en 83. Entonces, nesos anos, ti vas a cobrar tanto, vamos a poñerlle 100. Bueno, pois se a expectativa de vida aumenta e entonces pasa en vez de 83 a 84, vas a cobrar esos 100, polo tanto, hai que quitarche mes a mes. Si sigue aumentando, o propio goberno cando presenta a memoria económica da reforma que presentou no Consello Económico e Social, calculaba que eso sería un aforro, o sea, un recorte, cando eles falan de aforro, nos temos que entender recorte, un recorte do 0,48% cada ano. Bueno, vamos a poñernos en 10 anos, que por unha parte da inflación vayamos perdendo 1,5%, eso é un 15%, máis o 0,48 é un 4,80. Bueno, pois estamos nun 20% en 10 anos de pensión, por esa vía, solo por esa vía. Entón, para que carallo queren máis reformas? Quero dicir, xa estamos, eso hai que revertilo, porque eso é devastador, e eso é así sempre. Quero dicir, entonces, antes as pensións se revalorizaban en función do IPC. Bueno, era discutible, porque o IPC, bueno, tal. Pero é que agora é o 0,25, isto é un desastre. Ademais, tuveron sorte, porque como antes a inflación era negativa, pues encima presumían de que subían as pensións. E a xente calada, porque, oi, índame normal. Pero claro, agora a causa cambia, e a lei está aí. Entonces, quero dicir, a estrategia é sempre a mesma. Traballo, nos elementos redistributivos da sociedade, que son traballo, impostos e seguridade social. Entón, lle meten man ao traballo inmediatamente á seguridade social. Lle meten man á clase traballadora, aos que están traballando e aos que son pensionistas. E nos impostos, pois, en fin, non pode, non tal, pero bueno, o 56% era antiguamente, se foi rebaixando, hoxe as rentas altas están no 43, se paga o 43. A fiscalidade
na Unión Europea máis baixa despois de Irlanda é a española, máis que Grecia, máis que Portugal, moito máis baixa que Francia, moito máis baixa que Dinamarca, claro, ou que Finlandia, pero, quero dicir, aí hai margen, pero estamos nesa política, por iso digo, non é un problema de cotizante, non nos enganchemos a esos argumentos, é un problema de reparto da riqueza e é unha estrategia do capitalismo. E o capitalismo non é o que ten un comercio, e ten, é o gran capital, é a banca, as grandes corporacións que son as que estafan. E falando desas corporacións, o último informe dos técnicos de Facenda calculaba en 90 mil millóns o fraude fiscal. Como que non hai cartos? Hai cartos, para que os teñen outros, pero hai cartos de sobra. E vamos a falar entón da seguridade social. Por exemplo, cousas que se poden facer inmediatamente. Desde logo, o principal, todo isto que vou a contar son parches. O principal é que haxa traballo e que o traballo sea un traballo digno, estable, con perspectivas, que un poida decir, bueno, pues me vou a meter a comprar un piso, que se movan os cartos, que haxa diñeiro, eso distribuye, eso iguala. Pero claro, con este tal, donde o 25% dos contratos son contratos de menos de unha semana. De menos dunha semana. Este ano houve 2 millóns e pico de contratos. Un de cada 4 era de menos dunha semana. O contrato a tempo parcial, eso era representaba un 8%, ahora xa está cerca dun 16%. Pero, claro, contrato a tempo parcial, que te contratan por 4 horas e despois ainda traballa a xornada e media. Era decir, que claro, con ese sistema non hai ingresos na seguridade social, home, claro, non hai ingresos na seguridade social ni nas casas ni en ningún sitio. Pero bueno, vamos a ver cousas concretas. No que lle chaman políticas activas, a mitad dos orzamentos das políticas activas, concretamente no 2016, 3.700 millóns de euros foron bonificacións e reducións das cotizacións ás empresas pola contratación. Solo as reducións de cotización son 2.100 millóns, en total 3.700 millóns de euros. Os médicos e as enfermeras e todo tal, eso paga o Ministerio de Sanidad. E o personal que ten contratado de administrativos e de todo paga o Ministerio. Bueno, pois o Ministerio de Traballo resulta que non paga o personal da Seguridade Social, que o paga a propia Seguridade Social das cotizacións, dos ingresos das cotizacións. Que pasa? Por que? Non ten sentido. Pois esos son 2.357 millóns de euros no 2016. Os gastos corrientes, pois, gastos corrientes, luz, auga, papel, tal, non sei que, son 1.478 millóns. Que non os paga o Ministerio. E os investimentos reais, o que se hai que comprar, esos son 223 millóns de euros. En total, estamos falando de 4.059 millóns de euros. Mais 3.700 xa debemos levar unhos cantos. Vamos a ver o destope. Todos aqueles hasta 3.600 euros, hasta 3.600 euros, hai que cotizar. Pero se ganan máis de 3.600 euros, eso non cotiza. O que ganes máis dai non cotiza. É dicir, bueno, non serán moitos. Pois son 1.050.000. De 18 millóns de cotizantes que temos ahora mismo, 1.050.000 cobran máis de 51.000 euros ao ano. Co cal, hai unha parte... Pero hai, por exemplo, 127.000 que cobran máis de 100.000 euros. 127.000 personas que cobran máis de 100.000 euros. Entón, hai 50, 60, 70.000 euros polo que non cotizan. Por que? Porque cobran moito, será? Non sei. Por que non cotizan? Bueno, pois, se cotizaran todas esas personas, o cálculo que se... Estamos falando de 7.700 millóns de euros. 7.700 millóns, que hai que ir sumando. Outra cuestión é o goberno, que presume de que está aforrando en desemprego, o desemprego, que sabedes que unha cotización específica, ten superávit. E máis, neste ano, antes de cerrar o ano, a finales de novembro,
tiña 2.000 millóns de euros de aforro en desemprego. Por que? Porque no 2012 cambiaron a lei, dificultaron o acceso, tal, pero claro, toda esa xente que ahora mismo non ten desemprego e por eso se aforra o Estado, porque non accederon, porque os expulsaron das prestacións, todas esas personas cotizaban a Seguridad Social. E agora non cotizan. Entón, claro, se presume 2.000 millóns, agora temos 2.000 millóns de superávit no desemprego, claro, e o déficit na Seguridad Social. Pois, todo isto é así. Todo isto é así. Entón, insisto, non é un problema de cotizante, é un problema de reparto da riqueza. E é unha degradación programada das pensións, porque agora, insisto, non hai menos cotizantes que no 2011, pero é que cando a cousa iba ben e había excedentes e o fondo de reserva se aumentaba, como foi no 2011 precisamente, houve unha reforma aumentando a edad de xubilación e aumentando o período de cálculo para a base reguladora. O sea que non nos podemos creer, nin podemos interiorizar, como decía Berto, de que isto non ten solución. Isto ten unha solución sencilla, porque cartos hai a patadas. O que pasa é que é o Estado quen ten que garantir iso e, polo tanto, exixir unha pensión digna non ten nada que ver cos cotizantes. É exixir o Estado que a garanta. Ese é o tema. E para iso son as manifestacións, que vamos a empezar xa, no, o día 28 xa empezamos con isto. Para isto é ir buscando en todos os sitios apoios, charlas nas empresas, charlas en calquer espacio público, ir buscando unidade, ir buscando confluencias con plataformas que existen, con todo, porque isto ten que ser unha corriente social enorme, enorme, que paralice todo isto e que recupere os dereitos. Pensións, non pode haber ou non debería de haber unha pensión por debaixo do salario mínimo. E aí hai moito que facer. Aí hai moito que facer. E despois, derrogación das últimas dúas reformas, da 2013 e da 2011. Iso é elemental. Outra cuestión, que é o mundo ao revés. Tamén pasa no ensino, pero é o mundo ao revés. O sea que os plans de pensións, pero os plans de pensións económicamente non son rentables. A única rentabilidade que teñen é a desgravación fiscal. O sea, que os que non podemos facer un plan de pensións e estamos pagando aos que sí poden facer para que desgraven. E isto, como se come? Como os que non poden mandar os nenos a unha escola concertada e están na escola pública e están pagando aos que sí poden. O sea, isto é o mundo ao revés. Pero isto é unha cuestión. Eso eu non o teño calculado o que sería, pero seguramente sería moito mellor. Porque ya están desgravando por un plan de pensións, o sea, desgravando. Mientras que os demais están baixando as pensións e ademais non poderían nunca contratar un plan de esos porque apenas chega a fin de mes. Entón, eso é outro elemento. Por lo tanto, e eu xa acabo con un chamamento claro a movilización, ¿no? Porque é a única forma. Berto ten razón nunha cuestión que é fundamental e hai que metela aquí. E é que hoxe a situación política é moi inestable e esa presión que se faga pode ter resultados directos e inmediatos. Entón, temos que ter confianza nisso. Porque se nós non vemos claro que con movilización se pode conseguir algo, pois a xente non se moviliza. Se queda na cara e de total, pa que? Pero cando hai posibilidades e agora as hai de verdad, porque a situación política é inestable e o goberno é débil, como non temos efectivamente nin medios de comunicación, nin televisión, nin esas cousas para contrarrestar todo isto, a única forma nosa de contrarrestar e de parar todas estos recortes é mobilizarnos, mobilizarnos e mobilizarnos. E aí, con este chamamento, pois acaba a miña intervención.